Ladróns de cadáveres. Houve unha traxedia en Lameiro, amigos, pero ao mesmo tempo unha boa nova. Morreu Manolo do Cruceiro. Esa é a mala nova. Pero esta desgraza tiña a súa parte positiva. Manolo do Cruceiro foi sempre o máis grande deportivista que houve en Lameiro. Pero agora ao morrer, quen queda no seu sitio? Papá. Pois o tipo era un tolo do Deportivo, Moito lle quería ese equipo. Que costume tiña de lanzarse ao campo a abrazar os xogadores. E cantas veces foi a comisaría por culpa do vicio inocente ese, Fui tantas veces á comisaría que ata acabou casando cunha policía. Claro, tiña 17 horas de anunciamento dos xogadores do Deportivo por acoso, Todo un reto. Pide que non daba feito outra cousa. Sí. Eu digo, que din que Valerón, a voceciña esa que ten... Sei que se lle puxo de andarlle lá atrás dele, Logo non te acordas que cando chegou o Valero falaba como Iñaki Gabilondo? Era moito, era moito. Tiña esa ansia, pero había que quererlo así, como era. Agora, sabedes lo mellor de todo de que morrese? Moncho, o respeto que está de corpo presente. Fala, xa, dentro da desgracia, Dios teña na gloria. Pero a foto aquela que tiña de bebé, te acordamos? Esa dixo que ia ser para min. Cando morrese él, ia ser para papá. Pois é bonita esa foto que eu vine, É bonito, home, Bebeto sale así como a cara un pouco de susto porque sei que ele anduvo toda a noite atrás del para sacala, pero a foto é bonita. Pero, tena presidindo cada leito no tanatorio, van a enterrar con el que é a súa última vontade. No, iso que non pode ser. No, prometeu-me en vida que era para min, home. Non se pode un arrepentir no leito de morte. Xa hai que ser serios, esa foto é para min. Pois da cara, tens que facer algo, Fixen. Poñelo traxe das bodas e enterros, ir por Elvira e directos de cabezas ao velorio. Darlle pésame á familia e xusto antes de que pechen a caixa collo a foto e ala. Cando estean todos distraídos, total, quen se vai decatar? Ninguén. Buah, que cousa bonita, cariño, a relación dos galegos coa morte, Que pompa, que esplendor, que cousa bonita. E que cachonda estás, tío. Se me llamamos para arriba a mandarlle un caribe. Cadei que eu non teño corpo que vimos dun enterro, Moncho. Por eso, meu amor, a mí gustame crear vida despois da tristeza e o abatemento da morte. Ai, como ves. A ver, hai que entenderme. Ti vas ao velorio e bebes, porque bebes, É que vas facer? E claro, aquilo todo é un ritual espectacular. O cura que reza. Xusto pechan a caixa. Todo acompasado nun movimento perfecto que parece o balé do cisne dos cascanueces. Son un tipo impresionable, os velorios a min danme para beber. O importante é que collín a foto. Que foto? A foto de Bebeto, cal vai ser? Collín antes de que pecharan a caixa e a enterrasen con Manolo do Cruceiro. Non tal. Tiraches cos canapés, bebiches 2 botellas de viño, choraches a todo o mundo, ata 2 vellas do velorio do lado. Normal, é que son un espírito sensible. Pero foto non colliche ninguna. Ai, que carallo, David. Pois sei que sí, esqueci. Papá, teño que contarche... Cala a boca, payaso, non me rompa la cabeza agora que as túas extremerías. Non ves que estou ocupado? Vostede que faría se algo que quere moitísimo, que se algo que sempre quixo que fose seu, que por fin ve que pode pertencerlle, vostede que faría se ve que eso mesmo o pode perder para sempre? Home, loitar por elo, naturalmente, como Hernán Cortés contra os paganos. Pasa que é algo máis complicado. A ver, está moi lonxe iso que dis que che pertence. Que va, estar tan pretiño de todo. A volta da esquina, como a quen di. O que pasa é que está nun sitio difícil de coller. Moncho, como se estivera no Everest, como se estivese en América, como se estivese no fondo do mar, na fosa das Marianas. Se tes que loitar por el, tes que collelo. Ten dignidade, home, sei un home, caramba. Pero, mesmo, ainda que estea no outro mundo. Que parvo es noutro mundo, di. Moncho, como se estivese na choupana. Non te preocupes ti polo outro mundo. Insensato, claro, os que non tedes vida, calquera cousa vos parece outro mundo. Serás Tailand. Non tiña nin idea do que lle estaba dicindo, pero convenceume. Teño que loitar polo que me pertence. Estea onde estea, mesmo no cemiterio. Pero, Moncho, como vas ir desenterrar a Manolo do Cruceiro? Non é nada persoal, Lino. Esa foto é miña e non vou permitir que se perda para sempre.
Moncho, por favor, que estamos falando de desenterrar un morto. E iso é moi serio, Puscas, fai non entrar en razón, ó. Non, se para Moncho é unha cousa importante, aí hai que respetar. Pero vamos a ver, ó. Estamos a falar de desenterrar un morto e nós dixo non sabemos nada. Bueno, fala por ti, que eu non é a primeira vez que profano unha tumba. Como? Vamos a ver, se é un costume familiar. Meu avó xa se dedicaba a andar buscando nas cousas que os mortos non precisaban. O sea, un hobby como outro calquera. Bueno, que facemos daquela? O plan é o seguinte, vamos esperar que se faga de noite e imos buscar a tua foto ao cemiterio. Este é un amigo, este é un amigo. Filino, que? Ves? Home, eu por aí ia, que medo non lle teña nada. Pero teño un uniforme e hai que respetalo. O nobre corpo de carteiro non se pode ver involucrado nestes asuntos, entende? Papá, mira, teño unha cousa que... No, agora non, que estamos moi ocupados, Ai, que eu creo que che poden... Que agora non, hombre, por favor. Vale, mira, eu... Que pesado, Kevin, mi home. E alá fomos, Puscas e máis eu ao cemiterio. Claro, a cousa non foi doada, Non, porque eu non me acordaba onde estaba enterrado Manolo do Cruceiro. E claro, houbo que abrir todo canto nicho, estaba recente ou sen lápida. Un estropicio. Abrimos 8 ou 9 nichos ata atopar o do Manolo do Cruceiro, mi home. Eu, carallo, é que non tiña a foto dentro, non a tiña. Tanto traballo para nada, mi home. E claro, agradable non é ir abrindo tumbas por aí. Xa imagino, xa. Sabes quen estaba recén enterrada tamén? Mátame. Maruja da Costa Bella. Bueno, non me digas. Pero non sabía que morrera. Ou morreu ou cometeron un gran erro. E Puscas? Puscas, non me fales. Puscas, Dios, que querencia ten o tipo por andar profanando tumbas, non? É moita cousa, é moito vicio que ten o tipo, Mirad pa aquí, non se dou a cousa mal de todo. Mira pa aquí, que zapatos de revilla, Mirad que cousa topei, que cousa bonita. Case son a miña talla. As gafas? Que me dirás das gafas, Lina? A que me fan máis intelectual. A que sí, quédame ben, non vexo nada, pero quédame ben, verdad? Mama, Puscas, como se che ocurre roubarlle aos mortos? Home, pódese ver como roubarlle aos mortos. Eu penso que son cousas que eles xa non precisan, entón tampouco me parece tanto mal, non? A Garda Civil, marchamos, que a Garda Civil non lle gusta nada a esta xente que anda colléndolle prestado cousas aos mortos. Veña, vamos, vimos, te pregunto, ti non sabes nada. Moncho, vamos. Son unha tumba. Era un chiste. Seguro que os enterradores se foron da lincua, Mira que co oficio bonito e divertido que teñen, os tipos ser son uns amargados, Desde logo. Agora estamos buscando a Garda Civil. Que desastre, amigos. Canto esforzo para nada. E agora o único que pido é que a foto de Bebeto estea en boas mans, Que a teña un deportivista de corazón. Como mola teu pai. Detido por profanamento de tumbas. Sí, a verdade é que é un exemplo a seguir, Podíamos facelo nós un día. Que? Pero, pero non nos pasamos mellor no botellón que abrindo tumbas. Eu decía por facer algo novo. Bueno, iso sí. Bueno, que te parece si o falamos, ímolo vendo, Mellor, non? A cousa que te quería dicir ao meu pai unha cousa, pero non me deixou. A viúva de Manolo do Cruceiro dome esta foto para él. Porque dixo que ela ia a tirar e que non a quería para nada. Que era? É que non sei. Aquí pon... Babeto, no. Bebato, no, espera. Bobito. Pero sei, é o xogador que estaba no Deportivo cando o Deportivo gañaba cousas. Pero non sei quen é, a verdad. E que vas facer coa foto? Home, pois non sei, é que aquí pon para o mellor deportivista de Lameiro. E a ver, eu son do Celta, E para que quero eu unha foto de un tipo do Deportivo? Non quero para nada, o que farei é tirala, eu que sei. Tiro aí, punto.